Ola, son Andrea e hoxe vos falar dunha parte do teatro do primeiro terzo do século XX. Cabe destacar, para comezar, que este se dividiu en 4 etapas. A primeira, da que falarei máis adiante, que é o teatro rexionalista; a segunda, que é o teatro das Irmandades da Fala; a terceira, que é o teatro das vanguardas; e, por último, temos o teatro da época da xeración Nós. As primeiras mostras do teatro galego no século XX danse co interese dos rexionalistas por este xénero. Desta maneira, no ano 1903, crean na Coruña a Escola Rexional de Declamación, que ten como obxectivos estimular a produción teatral en galego e máis aumentar o prestixio desta lingua. A pesar de que esta escola só durou ata o ano 1905, representáronse numerosas obras de diversos autores. Dentro destas destacamos A Ponte, de Manuel Ugrís Freire, que foi o primeiro drama galego escrito en prosa e supuxo unha ruptura co que se producira ata o momento, posto que empregaba un galego contemporáneo e ademais levaba a cabo unha crítica do caciquismo. Isto motivou que coros populares, como por exemplo de Ruada en Ourense, e agrupacións folclóricas levasen tamén a cabo representacións teatrais, neste caso máis sinxelas, sen complicacións escénicas, e que incluían reivindicacións rexionalistas e tipos populares. Os autores máis destacados e representados foron posiblemente Xavier Prado Lameiro e Xesús Sanluís Romero, autor da aclamada obra O Fidalgo, que é un drama ambientado na loita dos labregos contra os foros e que chegou a ser representado máis de 200 veces en vida do autor e incluso chegou a escenificarse en América. Moitas gracias pola vosa atención e espero que aprenderades algo máis sobre o teatro rexionalista.